Sabes que me estou preguntando? Supoño que o mesmo camiño. Como empezou todo isto? Cal é a orixe do Camiño de Santiago? Eu estaba a pensar onde atoparíamos un bar. Non, Floreano. Temos que descubrir a orixe de todos os camiños. Floreano e Monchiña, as icónicas personaxes de Gogue, son os guías de excepción que nos levan a descubrir a orixe de todos os camiños. O vídeo serve de carta de presentación dun novo produto turístico que nace coa vocación de converterse nunha prolongación da ruta Xacobeas a Tomar de Arousa. O que se trata é de que todos aqueles peregrinos e peregrinas que van a Santiago que queiran fomentar en eles conocer o orixe de todos os camiños, que é este, vir á nosa comarca. Isto vai a ser o comenzo dun produto que vai a permitir aos peregrinos pois ver onde comenzou todo, onde comenzou esa traslatio e aproveitar todos os recursos que temos nesta zona. A orixe de todos os camiños quere atraer os peregrinos botando man dos recursos da comarca do Salnés, un natural, o mar, e outro clave, a estación de tren de Vilagarcía. O que temos que facer é aproveitar os nosos recursos fundamentales que temos, que é este mar de Arousa, que é o mar que temos, o mar que leva a Santiago mar, que é o orixe de todos os camiños por onde se produzo no seu día a traslatio, e un recurso fundamental que temos na nosa comarca, e é a estación de tren de Vilagarcía de Arousa. Porque o tren, explican, é fundamental para que os peregrinos que chegan a Compostela culminen a súa ruta no Salnés, 2 puntos unidos pola tradición xacobea e separados por tan só 19 minutos de viaxe. A orixe de todos os camiños de Santiago está na nosa ría. Entón, presentamos un produto que realmente en 19 minutos colles un tren rápido, estás de Santiago estás na comarca do Salnés. Ademais do tren, a orixe de todos os camiños propón outras 2 etapas, en barco e a pé. Podes elexir recorrer a nosa comarca ou coller unha embarcación, subir esta Cesures, que sería unha etapa en barco, e a última etapa sería a etapa realmente camiñando ata Santiago. A Mancomunidade do Salnés leva máis dun ano traballando no desenvolvemento deste produto en colaboración co sector privado. Nós, como axencia, o que imos facer neste proxecto é, dende logo, poñer toda a carne no asador, facelo viral, facelo coñecido non solamente aquí. Con nacemento deste proxecto, Floreano e Monchiña dan o salto do papel á animación 3D. Por primeira vez na súa historia, as personaxes de Gogue cobran vida para guiarnos ata a orixe de todos os camiños.